Es cunha forza increíble. E deste partido tamén nos vai a falar Rafa, porque dúas cousas, o Arenteiro, vindeiro rival do Arousa, e o Compos é outro dos equipos dos que falabas. Que partido se puido ver en Espiñedo? Pois malo, porque o Bocampo non permitía. Sabemos nas imaxes que estaba completamente levantado, os jogadores esbaraban cada 2x3, fixeron un esforzo físico increíble, pero o partido non tuvo continuidade, nin xogo de pases, porque era imposible. O Compostela, nese sentido, se sentiu máis incómodo. E a verdade é que o Arenteiro traballou ben. Unha defensa de tres centrais, carrileiros, un cambio de adestrador, en definitiva, aires novos que lle permitiron empatar o partido. Me diría Gustavo Varela, é unha pata que é o inverno que temos en Galicia. Sí, no, que diga, claro, que diga Rafa, claro, das súas épocas de futbolista. Isto sería unha alfombra. Complicado que ter cuidados os campos, pois pues, isto pasa, evidentemente.